Comeza a segunda feira de emprego do Barbanza en Boiro cunha xornada focalizada nas compañías. Diferentes entidades pasaron polo viveiro de empresas boirense para asistir aos foros. O viveiro de empresas de Boiro acolle hoxe e mañá a segunda feira de emprego do Barbanza, unha iniciativa xa realizada no 2023 en a que se rexistraron grandes resultados en canto á inserción laboral. Múltiples empresas pasaron hoxe por Espiñeira para coñecer máis sobre unha feira de emprego que pretende poñer en valor o talento da comarca. Este día está dedicado para as empresas e xa no día de mañán está dedicada para as persoas de búsqueda de emprego. A nosa intención é buscar esa sinerxia entre as persoas que están buscando emprego e as propias empresas. Non, a verdade é que estamos moi contentos, esperamos que teñamos o éxito da edición pasada e que ocurra o mismo que ocorreu o ano 23, que xa xente que veu aquí demandantes de emprego, pois saliron con emprego, non? Para iso, no día de mañán vai haber 15 stands de empresas onde poden os demandantes deixar o seu currículo, incluso lle fan unha entrevista de traballo. Hoxe é o turno das empresas para poñer puntos en común e tratar temas como a modernización industrial da man da intelixencia artificial. O xoves, ata 15 compañías contarán con stands no que os demandantes de emprego poderán presentarse e mesmo ter unha entrevista de traballo. 2019, este centro que non tiña actividade, pois neste momento están pasando ao ano entre 300 e 400 persoas formándose, cunha taxa de inserción moi preto do 74%, e vimos a hora de ver os datos do Instituto Nacional de Estadística, donde Boiro é o tercer concello con maior crecemento no ano 2024 de empregabilidade. A nivel nacional estamos nos top 10 de concellos de máis de 10.000 habitantes donde máis se creou emprego en toda España, e iso, é un dato moi bo e que nos sigue seguir traballando para que na comarca e en Boiro sigamos creando emprego e que a economía fluya, non?